Xa son máis de 2.000 as hectáreas afectadas polos incendios en Pantón e que a pasada noite obrigou a desaloxar algúns veciños. En San Román de Acedre arderon varias casas, algunhas delas habitadas. Xa non hai veciños confinados nin evacuados, pero segue activo o nivel 2 de alerta como medida preventiva. O incendio do Bolo xa está controlado. Un ciberataque xerou o caos en 3 aeroportos europeos. Dúcias de voos sufriron atrasos e cancelacións no de Bruxelas, no de Berlín e no de Heathrow, en Londres, o cuarto máis importante do mundo. As operacións de facturación e embarque estánse tendo que facer manualmente. San Sebastián réndese ao cine feito en Galicia e por galegos. A película Sirat do galego Oliver Laxe e coproducida polos irmáns Almodóvar e Romería de Carla Simón presentáronse hoxe na sección Made in Spain do Festival de Cine de Donosti. Claro, que después del coloquio estará... Saúdos, boas noites. Hai 2 incendios activos en Galicia. O de Pantón calcinou xa máis de 2.000 hectáreas e continúa activada a situación 2 de emerxencia como medida preventiva. Houbo desaloxos porque o lume estivo moi preto das vivendas, sobre todo pola noite. En a aldea de San Román de Acedre arderon varias casas. Os equipos de extinción traballan agora en perimetrar este fogo. Imos ver como transcorre a tarde nese punto onde está Paula Cantelar. Pois, David, nestes momentos, segundo nos trasladan dende o Concello Lucense de Pantón, esta aldea de Cibrisqueiros é a que máis peligra porque ten as lapas moi cercanas ás casas e, de feito, acaban fai escasos minutos de marchar os medios aéreos pola caída da noite. Este incendio iniciábase o xoves sobre as 2 do mediodía na parroquia de Pombeiro, en concreto na aldea de Lornís, onde tuvo que activarse esa situación 2 de emerxencia. A esta hora, segundo as últimas estimacións de Medio Rural, van 2.000 hectáreas calcinadas nun incendio que chegou a traspasar a fronteira ao Concello limítrofe de Sober e tamén obrigou a mobilizar a efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. Como ben dicías, David, tamén se produciron nestes últimos 3 días varios desaloxos, en concreto ata máis de 50 nas aldeas da Belaira, San Cosmede e tamén en Frontón e en Budián, nesa aldea de San Román de Acedre, tamén arderon ata 8 casas, a metade delas estaban habitadas. Na parroquia de San Román de Acedre, en Pantón, arderon 8 casas, 4 delas habitadas. Tamén correron perigo en aldeas como esta que ven de Frontón e nas veciñas Cibrisqueiros e Budián. En total, evacuaron 47 veciños que a primeira hora deste sábado xa volveran aos seus fogares. Algo máis tarde puideron regresar ás súas casas as 17 persoas que foron desaloxadas de madrugada en Abelairas. É que nos dixo a Guardia Civil que recolléramos en seres da casa, por aí, en caso de apuro, marchar de aquí. Agora, o peligro está se empezar arriba outra vez, que este espiro non hai que nos pare. Se fai algo de aire... Mira, iso viña hacia abaixo do sur, non? Cando chegou ao pueblo, valemos ya 2 casas que eran as máis necesitadas. E depois xa viñeron os bomberos, xa se ve que empezaron a regar a todo eso. Pero cando nos damos cuenta, xa pasara a carretera para baixo, e xa estaba alrededor de outra casa. Y con mucho miedo, porque ver que el fuego se te viene encima es algo que no se puede escribir. No se puede escribir, estás mojando y ves el naranja que se te asoma y no sabes qué hacer. Desde que hai 55 horas comezara este incendio na parroquia de Pombeiro, preto do Canón do Sil e da estación de tren de Santo Estevo, o lume devorou máis de 2.000 hectáreas. Pasou do Concello de Pantón ao de Sober, logo de que as lapas saltaran o río Cabe. E aínda que as previsións meteorolóxicas pronostican a baixada das temperaturas, preocupa o avance do lume á noite, como sucedeu a pasada, especialmente nesas zonas dos barrancos que caen cara ao Canón do Sil. Segue activa a situación 2 de emerxencia de xeito preventivo pola proximidade do lume a poboacións como a de Lornís. O incendio segue activo e, aínda que hai partes perimetradas, seguen sen control as áreas orientais de difícil acceso para os medios terrestres, áreas con gran densidade de plantacións de piñeiros e eucaliptos. A Xunta mantén activo un seguimento permanente dos incendios a través dos equipos de extinción despregados polo territorio. No posto de mando avanzado de Ferreira de Pantón estivo hoxe o presidente para coñecer de primeira man o dispositivo que se puxo en marcha para loitar contra os incendios que azoutan esta zona da Ribeira Sacra e outros puntos de Galicia. Os técnicos explicaron a Alfonso Rueda que a prioridade é sempre garantir a seguridade das persoas.
Outro incendio activo está na Fonsagrada. As chamas comezaron esta noite, sobre as 2:30 da mañá, e queimaron con virulencia varias hectáreas. O lume afectou polo momento a unha trintena de hectáreas do monte de Reboira, na parroquia do Trobo. Facéndolle fronte a este incendio, estiveron traballando nesa zona 4 axentes medioambientais, 8 brigadistas de reforzo, 7 motobombas e 3 helicópteros, a máis da Brif de Tineo. O que dende este mediodía está controlado e xa non hai perigo para as vivendas é o do bolo. Un lume que comezou na medianoite do venres e afectou a 250 hectáreas. A situación agora semella estar tranquila, grazas tamén á axuda de algunhas pingueiras que caeron durante a tarde, non, Demetrio Morenza? Sí, así que esta noite a única luz que vai predominar no medio da escuridade vai ser o alumeado público, como nesta localidade que poden ver aquí ao fondo de Santa Cruz, que obrigou a activar a situación en dúas ocasións ao longo da xornada pasada do venres, precisamente pola proximidade do lume a esas vivendas. Afortunadamente, como decía, hoxe ao longo da tarde desactivábase xa ese nivel 2 e quedaba controlado este incendio, o traballo das brigadas, o traballo dos veciños e tamén o tempo que sí axudou ao longo desta xornada, que trouxe algo de chuvia, pouco pero suficiente para refrescar bastante o ambiente, e agora mesmo non hai ningún lume activo, aunque sí continúan patrullas vixiando para evitar que en algún momento se poida reactivar algún foco. Así que esta noite todo agarda que sexa escura con alumeados públicos. A primeira hora da tarde, a Consellería do Medio Rural desactivou o nivel 2 de emerxencia ao considerar que pasou o perigo para a parroquia de Santa Cruz. Dígoche que na miña vida, no que teño de tempo, jamás vin o incendio como onte aquí. E eu puxeme tan nerviosa, sabes por qué? Pola casa. Antes xa se levantara o confinamento dos habitantes do núcleo de Santa Cruz, así como dos de Lentellais e do Bolo. Empezounos a rodar o fuego, empezou por aquí todo, estas casas de aquí, mira, e logo xa viña outro por de Lentellais, por aquí xa por a parte de arriba, e todo, bueno, foi momento de moita angustia. O lume que empezou o xoves pola noite na parroquia de Vilaseco está estabilizado, non apagado. Segundo as últimas estimacións de Medio Rural, afecta unha superficie de 250 hectáreas. Ya lo que faltaba, lo pouco que quedaba do ayuntamiento, algo verde, e se podía ir allá todo a merda. E aquel lado seguramente non se salva. É o que hai, porque xa ardeu hai un mes todo eso, e agora volve a arder outra vez, todo. Nos labores de extinción participaron 11 avións, 6 helicópteros, 25 motobombas e 37 brigadas. Tamén se mobilizaron efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. E medios galegos e portugueses loitan este sábado conxuntamente contra un incendio no país veciño, pero moi próximo á zona de Xironda, no concello ourensán de Cualedro. Estas imaxes, proporcionadas pola Brif de Laza, dan conta da situación do lume cando chegaron os efectivos galegos. E atenda agora, se ten previsto viaxar a través dos aeroportos de Bruxelas, Berlín ou de Heathrow, o de maior tráfico de Europa situado en Londres, infórmese antes de sair, xa que un ciberataque mantén colapsados os sistemas de embarque e facturación. En España, a normalidade é total, aínda que a situación nos aeroportos afectados obrigou a compañía Iberia a cancelar un voo e atrasar outros 2. O ciberataque que sofren 3 dos principais aeroportos europeos produciuse na noite do venres ao sábado e afectou os servidores da multinacional Collins Aerospace, que presta os servizos de embarque e facturación na maior parte das pistas da Unión. O aeroporto de Bruxelas é o único que admite a existencia do ciberataque, mentres que os de Heathrow e Berlín falan de problemas técnicos. O que estamos vendo é que aínda non atomparon unha solución, polo que o embarque e a facturación dos pasaxeiros estámola facendo manualmente, o que nos leva máis tempo e fai que algúns voos sexan cancelados ou saian con demora, di esta voceira do aeroporto de Bruxelas. Espertei cedo e xa escoitei nas noticias o anuncio de problemas por un ciberataque, así que xa sabía que habería atrasos. Aínda non nos informaron do atraso, pero escoitei que o noso voo sairá unhas 3 horas tarde. Situacións similares prodúcense nos aeroportos de Berlín e no de Heathrow, en Londres, o maior de Europa, obrigados tamén a facturar e embarcar manualmente. Mentres, os aeroportos españois funcionan con normalidade, segundo informou a AENA, aínda que Iberia sinala que tivo que cancelar un voo a Bruxelas e atrasar outros 2 con destino Berlín e Bruxelas.
Por outro lado, o aeroporto irlandés de Dublín reabriu esta tarde a súa Terminal 2, pechada por unha alerta de seguridade que, en principio, non ten nada que ver co ciberataque. A tensión entre Washington e Caracas medra por outro ataque a unha narcolancha en augas próximas a Venezuela. Donald Trump difundiu nas súas redes sociais imaxes do ataque. Asegura que faleceron 2 persoas, pero en ningún momento nomea o país do Caribe. Con todo, o exército venezolano iniciou novas campañas de adestramento militar como posible reacción. Son imaxes satelitais publicadas polo propio Donald Trump nas súas redes sociais. Sen mencionar a Venezuela, o dirixente americano fala dun barco afiliado a unha organización terrorista en augas do Caribe no que morreron 3 presuntos narcotraficantes. Segundo el, a embarcación traficaba con narcóticos ilícitos co obxectivo de facelos chegar aos Estados Unidos. Con esta, Washington suma 4 embarcacións deste tipo afundidas no Caribe Sur, preto de Venezuela, dende agosto. Esta despregadura incrementou as tensións con Venezuela, que prosegue coas súas manobras militares ao considerar que se trata dunha ameaza. Concretamente, esta mesma tarde, o exército do país caribeño convocaba unha xornada de adestramento con armas ás milicias populares. Esta madrugada en Alxeciras, o ocupante dunha narcolancha morreu tras chocar cunha patrulleira da Garda Civil. Ocorreu en augas de Tarifa durante unha persecución. Os axentes trataban de interceptar un alixo de haxís. A plataforma Parar a Guerra celebrou este sábado concentracións en diferentes cidades españolas para homenaxear o labor que fan cada día os sanitarios que están a traballar na franxa de Gaza. Pediron perspectiva política sobre este conflicto e exixiron a fin da guerra. Para isto, pintaron de cor vermella as súas mans e leron varios manifestos. En Vigo, concentráronse uns 100 sanitarios e portaron lemas como resistir e salvar vidas. O prezo do ouro incrementouse nos mercados un 1% e acada un máximo histórico con $3.570 por onza. O metal acumula unha revalorización superior ao 36% no que vai deste ano e os expertos apuntan a que aínda non tocou teito. No que vai de ano, o ouro acumula unha revalorización superior ao 36%. Son moitos os motivos da suba, malia que a principal explicación está na inestabilidade da economía internacional. Entón, todos os capitais tenden a poñer o foco onde, en algo que non dependa nin dunha persoa, os seus caprichos ou vaivens, nin dun goberno, unha política determinada, nin da solvencia dun banco. Esas características as dá precisamente o ouro. Agora o ouro de 24 quilates custa case $3.600 por onza, que é a unidade de referencia internacional. Imos facer a conversión. Son algo máis de 3.100 euros por 31 gramos de ouro puro, arredor de 100 euros o gramo. Eu diría por arriba de 50 euros un gramo de ouro, sí. 100 euros o gramo, máis ou menos, non? Un gramo de ouro? Nin idea. Así as cousas, cada vez son máis os que optan por investir en ouro para protexer os seus aforros. El euro cada día compra menos. Sin embargo, el gramo de oro mantiene su poder de compra en el tiempo. La gente se está dando cuenta de esto y muchos orientan su ahorro hacia el lado del oro físico. As vellas xoias familiares poden ter moito máis valor co sentimental, iso sí, sempre que sexan do ouro de lei de 18 quilates. El oro de 18, pues cerca de un 30% son metales aliados y el 70% aproximadamente es oro puro, mientras que en el oro bancario, o oro de 24, es 100% oro. Din os expertos que a tendencia alcista vaise manter e que o ouro podería acadar os $3.800 por onza en menos de 3 meses. A Confraría de Barallobre avaliou hoxe os primeiros resultados do proxecto de rexeneración da ostra plana que están desenvolvendo na ría. Hai 2 meses que instalaron estruturas con semente na zona intermareal. Esta mañá comprobaron que está medrando a bo ritmo. Nestas mesas que quedan sumerxidas en canto sobe a marea medran as ostras que nun futuro repoboarán os bancos marisqueiros da Confraría de Barallobre. A mediados de xullo colocaron a semente nos sacos de malla. En 8 meses deberán pasar dos 10 milímetros a uns 60 para poder liberalas. Hoxe revisaron o seu crecemento para ver se este proxecto de rexeneración vai segundo o previsto. Estamos vendo que están crecendo bastante. De feito, algunhas xa están en 30 milímetros, 35, e por eso estamos pasando hoxe
a sacos un pouquiño máis grandes, de luz de malla máis grandes. Para que? Para que estén máis oxigenadas, poidan crecer moito mellor. E o verán favoreceu este crecemento pola temperatura da auga, etc. etc. Ainda que, bueno, as ostras tamén teñen bastantes problemas, as ostras comuns, bueno, a ver. Hai que estar pendiente das algas e demais, pero bueno, hai que intentalo. Sin traballo non hai nada. Entón vamos a intentalo e a ver se sai pa diante, ainda queda tempo, pero, bueno, eso, intentando que esa especie siga un pouco para diante. A previsión inicial é sacar uns 150 kilos de ostra que se incorporará ao seu medio natural e que ali siga crecendo e desove para aumentar a produción. Os resultados, se todo vai ben, chegarían en ano e medio. Esta fin de semana, Betanzos reivindica a súa tradición cervexeira na primeira festa do lúpulo. Organízana varios hostaleiros da vila, co apoio do Concello e de Estrella Galicia, que en 2024 sacou ao mercado unha cervexa elaborada con lúpulo galego. A mediados do século pasado, Betanzos foi un dos principais produtores españois desta planta rubideira, pero os cultivos acabaron por desaparecer a comezos dos anos 80. Daqueles tempos e dos esforzos actuais de algúns agricultores por recuperar a produción de lúpulo, conversaban na festa os betanceiros máis veteranos. Aqueles tempos, máis de Betanzos vivía do lúpulo. Aquí había a fábrica do lúpulo, que era unha fábrica bastante importante, que agora a tiraron, pero bueno, que era unha fábrica moi importante. Eu fui ao lúpulo a ganar os cartos, e tiña 14 anos naqueles tempos. E meu pai, e todos eses andábanos e bajábanos a 20 pesetas, era. Nós temos aquí cervezas importadas, pero temos a nosa que é da comarca Lupia, que queríamos pois facer un homenaxe a esa cervexa que se estenda un pouquiño máis, que a xente a coñeza, que non a coñecía. E bueno, como vimos aquí na primeira edición da festa, ao final a xente gustalle moito, probouna e seguramente pois esperemos que haxa máis edicións. Falta apenas un mes para que lle chegue a maduración a oliva galega, un froito que produce un aceite exquisito, do que apenas quedan existencias en vender dun ano para outro debido á súa altísima calidade. Con todo, despois dos lumes destas semanas, a produción de aceite de oliva galego verase resentida, tanto pola cantidade como pola perda do material xenético das oliveiras máis vellas. Estamos nunha das 4 almazaras que hai na comarca de Quiroga. Julio, un dos socios, ultima a maquinaria para a extracción do aceite deste ano. Poñer en punto todo o que é a maquinaria, porque, bueno, prevese unha campaña máis ou menos como a do ano pasado, e levamos uns 140.000 kilos aproximadamente procesados na campaña anterior. A oliva faltará un mes para a colleita. En verano é cando empeza a cambiar a oliva de verde a morada, ese será o momento óptimo para empezar a recoller as olivas, ven sendo ese momento sobre mediados de outubro aproximadamente. As previsións para este ano, pois queremos que se avecina unha campaña máis ou menos como a do ano pasado. Había previsión de que fora máis abundante, porque houve unha boa floración, pero, bueno, todas as condicións climáticas que houve ao longo do ano, bueno, pois fixeron que certas plantacións foran perdendo algo de rendimento, e creemos que, bueno, pois estaremos igual que máis ou menos en cantidades do ano pasado. Debido ao lume que arrasou a zona este verán, a produción de aceite vaise ver resentida. A longo plazo, en que hemos perdido xa algúns árboles centenarios en algunhas parroquias, non, como pode ser na zona de Albaredos ou Ferreira, pero, bueno, encantaríanos que se fixeran, bueno, pois os traballos, que se pensara un pouquiño máis, non, nas actividades que se fan no rural, apoiar, bueno, pois iniciativas como estas ou outras moitas máis que hai que nos axuden un pouco a cuidar do noso territorio. Volvemos con Julio a Almazara. Todos os anos a ser pequenas cantidades e tamén a ser un produto pois que está bastante ben valorado, pois un pouco todas as almazaras do que é a comarca, pois acabamos un pouco cas existencias. De aquí saíron o ano pasado uns 2.000 litros de aceite das variedades autóctonas, procedentes da zona onde se preservou a tradición oliveira galega. Celébrase hoxe na parroquia de Santa Valla, en Vilalba, a 15ª edición da Festa Indiana, un evento para homenaxear a emigración de finais do século XIX e principios do XX, que marchou a Cuba para facer as Américas. Para facermos unha idea do que supuxo a emigración en Santa Valla, temos o dato de que a principios do século XX nesta parroquia había 1.150 veciños e en Cuba había 160 persoas asociadas a Santa Vallesa da Habana, a asociación que construiu 3 escolas no lugar.
É unha das 3 escolas que construiu a Sociedade da Liga Santavallesa da Habana e máis os veciños daqui da parroquia. O panteón daqui do cementerio, construíron lavadoiros e viñeron inxentes cantidades de diñeiro. En Galicia houbo 700 sociedades de instrucción, recreo e beneficencia. No Concello de Vilalba hai 14 delas e 17 escolas habaneiras. Daniel fixo a súa tese sobre estas sociedades. A saída que se produce da zona da Terra Chá ven sendo dentro do Porto de Coruña ou o Porto de Avilés, e eses vapores ian principalmente a Cuba. Entón, esas saídas funcionan o que son as cadeas migratorias de a xente que chegaba. Hai que pensar que os vapores tardaban en torno a 24 días en chegar, logo tiñan que chegar ao campamento de Triscornias, onde pasaban 8 10 días ata que eran reclamados por un familiar, e iso é o que fai que principalmente a xente vaya tirando un por outros. Moitos dos que emigraron a Cuba volveron, outros quedaron aló e os seus descendentes seguen asociados a Santavallesa da Habana. Temos contacto directo coa asociación e contacto directo co presidente. De feito, estuvemos enviando algún material po cuidado do panteón. Un xantar parroquial, irmandade, música tradicional cubana, ademais da banda, servendo homenaxe a un pasado que está totalmente presente. Ás portas de entrar no outono, despídese hoxe en Lugo o derradeiro festival de música deste verán, o Caudal Fest, unha cita que se desenvolve na cidade amurallada, o carón do río Miño, e que atrae a unhas 40.000 persoas esta fin de semana. O Caudal Fest pecha o ciclo de citas musicais para despedir o verán. La colocación en el calendario en el último fin de semana del verano y hacer esto la última gran fiesta del verano y el emplazamiento en este recinto verde y cómodo, creo que son las dos claves del éxito que tuvimos desde la primera edición. El programa musical, los artistas que actúan es súper determinante. Sin ellos nosotros no seríamos nada y hacemos grandísimos esfuerzos cada año más por luchar, por traer a los artistas que todas las ciudades y todos los festivales quieren, pues que vengan aquí al Caudal Fest. Cada día polo recinto do Paseo do Miño pasaron 20.000 persoas. Estamos emocionadísimos, porque é a primeira vez que vimos. Queríamos, pues vivir a experiencia. Espero que sea genial, que la pasemos bien. O festival engallola tanto a quen asiste por vez primeira como os veteranos. Nosotros ya es la tercera, cuarta vez que venimos y siempre lo pasamos cada vez mejor. Estamos con os amigos, viñamos nunha furgo, dormimos na furgo. Vin ao festival, sobre todo a ver a Melendi. Como somos das Pontes, quedámonos moi preto e dixemos, vamos ao Caudal Fest, que nunca fomos, probamos e aquí estamos as tres. Miña nai dende pequena prometeume levarme ver a Melendi e por fin se cumple o trato. E tamén porque adoro a Derrapans. Remata o Caudal Fest, pero coa vista posta xa no programa do vindeiro ano. Certo que aínda falta tempo para que comece o Entroido, pero hoxe en Esgos tiveron un aperitivo, unha xuntanza de algunhas das moitas protagonistas desta festa. Felos, peliqueiros, vellarróns e outras moitas personaxes do Entroido encheron as rúas e prazas de Ledicia e moita troula. Hoxe as rúas e prazas de Esgos soaban distintas a outros días. Felos, farrumecos, peliqueiros, bonitas, follateiros e vellarróns. Nesta primeira xuntanza de Esgos hai entroidos chegados de toda a provincia. Tamén a xente daqui que recoñeza os entroidos de outros sitios. Somos diferentes entroidos, cada un ten a súa forma de ser, pero somos como unha familia todos xuntos cando nos xuntamos. É bonito que todos apostemos polo Entroido e ao final aínda non máis alá de rivalidades ou de onde sesamos, é a unión polo amor polo Entroido, que é algo moi noso. Son entroidos rurais, tradicións que sempre permaneceron ou foron quen de recuperar en moitas localidades nos últimos anos. Desde pequeniña acordei a tradición. Subimos a montaña o domingo de Entroido e vamos recorrendo os pueblos. Nós somos de Campo Becerro, somos dunha aldea a 20 km de Laza. A única aldea do concello que seguimos facendo Entroido, desde hai 100 e pico anos. Hoxe toca vestir os traxes e presumir de Entroido. Os follateiros veñen dende Lobios. Os farrapos eran moi feos para poder correr o Entroido. E entonces puñanlle as follas para tapar os rotos, para darlle un pouco máis de vistosidade, tapar os rotos dos farrapos. Os máis caladiños, os farrumecos de Sobradelo, son especialistas en trasnadas. Sabedes que nós movemos e removemos todo, polo tanto mañá terán que colocar. Certo, falcatruadas non faltan e tampouco o contacto coa xente. Me gusta máis vir así a sitios
pequenos e efectivamente, porque a xente maior falle moita ilusión. Senón non terían a oportunidade de velos. Claro que sí, é ver as reaccións, cada un ten un modo de actuar, de estar, non, co traxe, e entón é bonito ver as diferentes reaccións e como a xente o disfruta. Esperan que esta sexa a primeira de moitas xuntanzas, unha fiestra aberta ao Entroido, a que todos, lembran, están convidados. Santiago acolleu a edición número 41 do Galeusca, a xuntanza das asociacións de escritores e escritoras en lingua galega, vasca e catalá. Os participantes destacaron a importancia de manter viva a tradición oral para garantir o futuro das linguas minorizadas. Gure berba naufragoa, un idioma, una tonada. Tu es boa regueifeira. Versolaris, glosadores e regueifeiras. A tradición da literatura oral en éuscaro, catalán e galego protagonizou o encontro Galeusca, que reuniu en Santiago as asociacións de escritores e escritoras de Galicia, Cataluña e o País Vasco. Ben, queríamos tamén nos apoiar o que significa o ano dedicado ás cantareiras e facelo máis extensivo ás outras formas de creación, xa que son moi distintas, é dicir, os versolaris, hai escolas de versolaris e hai campeonatos que reúnen a 10, 15.000 persoas, non? É dicir, cada realidade, os catalás teñen outra forma que son os repentistas, etc. Queríamos afirmar o papel da muller no sostén da tradición de literatura oral na Galiza. A regueifeira Alba María, que interveu no peche do encontro, reivindicou a importancia da tradición oral máis alá do xénero da regueifa. E ademais da regueifa existen outros xéneros de improvisación oral, como por exemplo o brindo, que se fai na zona dos Ancares ou de Courel, da provincia de Lugo, ou a loia, que tamén se fai por esa zona. É importante reivindicalos porque se perderon o non sobrevivir a sociedade que os alimentaba e o non pasar de rito a espectáculo como a regueifa. Para manter viva e renovar a tradición, a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega creou en Lugo un obradoiro de literatura oral que pretende converter agora nunha escola estable. Ponteareas acolleu hoxe unha nova edición do concurso de gaitas. 10 agrupacións participaron na edición deste ano, que demostra o bo nivel dos intérpretes deste instrumento senlleiro da música popular galega. O inconfundible son da gaita galega encheu este sábado as rúas de Ponteareas. Os participantes quentan palleta nos intres previos á actuación no concurso. Levamos 2 ensaios e pouco máis. Gaiteiro nácese e hai quen xa descobre a afección dende moi cativo. Con 5 anos xa empezou meteume meus pais ali a bailar e escoitaba así as gaitas, non, como están a sonar, e quería ir ali. Tamén se adquire a querenza pola gaita por contaxio en lugares de xoldra e música popular. O furancheo dá moito peligro, é o que ten. Non le vedes aos vosos fillos aos furanchos porque van vos a ir gaiteiros, 10 cuartetos de distintos puntos de Galicia dende Mos a Tortigueira participaron na edición deste ano. O nivel é cada vez máis elevado. O nivel mellora, os grupos preparanse máis, teñen maior formación, oxe, por sorte, pois a gaita tamén se estuda nos conservatorios e hai mestres moi formados. O traballo de investigadores e artesáns fan da gaita un instrumento cada vez máis rico. Matices infinitos, diferentes formas de tocar, en pechado, en aberto, diferentes tonalidades. Por exemplo, eu teño unha gaita en re, nos tocamos en re, pero aquí se tocan do, en si bemol, do sostido, gaitas con 2 tonalidades, do, sol. O concurso de Ponteareas é dos máis antigos e prestixiosos do país. O grupo Gargallada da Coruña foi o gañador da edición deste ano. E hoxe Granada espiuse. O artista estadounidense Spencer Tunick fixo unha instalación cando menos chocante. Atendan, 1 milleiro de persoas de 25 países acudiron á cita do artista para quitar a roupa e quedar espido e pintarse de verde. Coa obra titulada Retrato Alhambra 1925, quixo formar unha imaxe de homenaxe a Andalucía e a súa contorna natural. O equipo de Sirat tivo hoxe un encontro moi especial co público no Festival de Donosti. Foi unha das últimas proxeccións antes de embarcar cara aos Estados Unidos de América. O filme estréase alí en novembro, con vistas á promoción dos premios Óscar, os que está proposta está como representante española, Marta Gómez.
As dous películas de cinema galego máis exitosas desta temporada proxectáronse hoxe mesmo na sección Made in Spain do Festival de Donostia, por unha banda romería de Carla Simón participada pola Televisión de Galicia rodada íntegramente na Ría de Vigo e por outra banda Xirá de Oliver Laxe, a flamante finalista e representante española de cara a carreira dos Óscar. Dixo o propio director Oliver Laxe que na súa vida non ambiciona nada, pero sí que está aberto a todo o que poida acontecer coa película. San Sebastián réndese ao cine feito en Galicia e por galegos. A película Romería presentouse na sección Made in Spain do Festival de Cine de Donosti. O filme da directora Carla Simón rodouse íntegramente na Ría de Vigo e conta a historia de amor de dous mozos, baseándose na vida dos seus pais. O filme está participado pola Televisión de Galicia. La película fue un poco un ensayo para lo de ahora, o sea, empezar a hablar con mucha gente con la que no te hubieras encontrado jamás y de repente que tengas una cámara delante, ya solo eso, yo creo que sí, también nos ha ido bien que tuviéramos como un año de volver con nuestra familia, con nuestra gente. E tamén este sábado pola tarde o equipo de Sirat, a película do director galego Oliver Laxe e acabada de elexir como candidato aos Óscar por España, participou nun coloquio sobre o filme protagonizado por Sergi López. Sirat é como unha masaxe, hai veces que quedas como doído cando te dan a masaxe, pero despois pasan os días e aparecen como novas sensacións, non? Entón, nese sentido tamén estou aprendendo moitísimo, non? E tamén a vinculación entre a arte e a terapia. Creo que Sirat ten algo terapéutico, así non lo destacaron moitos psicoanalistas, hai algo aí que fai que a xente mira dentro. Sí, a película está crecendo, é curioso. En outros países tamén está tendo tamén máis repercusión na industria, a medida que avanzan os festivais, a medida que a prensa escribe sobre ela. En Francia está sendo increíble. Pedro Almodóvar arroupou a Oliver Laxe na presentación de Sirat, unha película coproducida pola produtora dos irmáns Almodóvar. E antes de marchar, queremos contarlles que faleceu aos 94 anos de idade Conchita Teijeiro, a presidenta perpetua da Asociación de Pais e Nais de Persoas con Discapacidade Intelectual de Lugo. Foi tamén a súa fundadora en 1966, unha persoa clave para visibilizar e dignificar as condicións de persoas con discapacidades mentais. A vida social de Lugo perdeu hoxe unha figura fundamental das últimas décadas, unha defensora de calquera causa que considerase inxusta, unha persoeira excepcional, como a definen moitos, que recibiu a medalla de ouro da cidade amurallada en 2018 polo seu incansable labor. Se creou o mundo e se empezou a tener. Rematamos aquí o telexornal, xa saben, información actualizada, sempre o minuto na nosa página web en g24.gal e agora, tempo dos deportes con Irene. Sí, no tempo de deportes revisaremos a vitoria do Deportivo ante o Huesca e atenderemos tamén o partido do Celta mañá en Vallecas. De seguida, estamos con todo.